A soldado galega Idoia Rodríguez Buján morreu en Afganistán o 21 de febreiro de 2007. Como recorda esta placa, ela foi a primeira muller soldado caída en operacións. Estamos en Figueirido, na base da Brilat, a Brigada Lixeira de Infantería Aerotransportable, onde se formara Idoia Rodríguez. Aquí, os soldados galegos na súa maioría adestran duro para despois formar parte de misións internacionais como en Afganistán ou no Líbano. Desde a Guerra Civil Galicia non é escenario de conflictos bélicos, pero na historia do noso pobo son moitos os caídos en combate. Neste capítulo ímoslles contar que nos xogamos os galegos nas guerras que marcaron o curso da nosa historia, ademais da vida. Na historia de Galicia, ademais das grandes batallas dos castrexos contra os romanos, se hai unha fazaña bélica por excelencia, esa é a dos irmandiños. Eles foron os artífices da primeira gran revolta social europea. Hoxe, 5 séculos despois, a memoria dos irmandiños segue viva no que quedou en pé dos castelos e das torres, como esta de Altamira, no concello coruñés de Brión. O caso é que todo o mundo escoitou falar dos irmandiños, pero quen foron realmente? Por que se levantou todo o pobo contra os señores feudais, derrocando os seus castelos e tomando o poder? E o que é máis importante, que significou para Galicia a derrota dos irmandiños? Ímolo ver na nosa primeira historia de hoxe. Afonso de Carballido é un destacado comerciante de Betanzos e hoxe transporta unha carga de tecidos con destino á Coruña. Acompáñano varios homes de confianza armados. O motivo? O medo a un ataque de algunha banda de malfeitores das que adoitan a andar por esta zona. Os asaltos a comerciantes e os roubos de gando son continuos. Cada vez é máis perigoso transitar polos camiños e todo o mundo sabe que detrás dos bandidos e ladróns agóchanse os grandes nobres. Ninguén esquece que estamos en terras dos Andrade. Contra aqueles abusos, que podía facer a xente do pobo? Pois organizarse contra os tiranos. Deste xeito é como nacen as irmandades, unhas organizacións que xorden nas cidades, como nesta de Betanzos, co obxectivo de defender a orde pública. As irmandades contaban cunha vella tradición en Europa. En Galicia, ademais, xa había precedentes. O primeiro e máis importante fora a Irmandade Fusquenlla, formada por burgueses e campesiños que no 1431 se levantaban en armas en Betanzos e na zona de Pontedeume e Ferrol contra o poder dos Andrade. O comerciante Afonso de Carballido é un dos burgueses de Betanzos que participa na asamblea da Irmandade local. Acábano de nomear alcalde, que era o cargo superior de cada irmandade. Á xuntanza asisten un zapateiro, un xastre, un bacharel, algúns labregos da comarca e o notario Xoán Branco. Este último, deputado nas Cortes de Castela e León, diríxese aos presentes para lerlles unha provisión do rei, Enrique IV. Nela, o rei dálles poder ás irmandades para que poidan xulgar aos malfeitores e aos cabaleiros e dálles vía libre para que os irmandiños derroquen as fortalezas onde se agochen os bandidos. Aquí nesta praza do Concello, antigamente chamada Praza do Castro de Betanzos, enviados do rei pregoaron o seu apoio ás irmandades. E como nesta praza, en moitas outras de Galicia. Pero, por que o rei Enrique IV lle deu soporte legal aos irmandiños? O rei estaba en guerra co aspirante ao trono de Castela e León, o infante don Afonso. E este infante era apoiado pola maior parte dos nobres galegos, enfrontados, por tanto, co rei. Así, Enrique IV encontrou nas irmandades uns aliados valiosísimos para frear o poder do aspirante ao trono. Para uniren as súas forzas, os irmandiños celebraron aquí en Melide, en 1467, unha xunta xeral da que saíu a Santa Irmandade de Galicia. Alí estaban labregos e burgueses, pero tamén grandes señores. A eles exixíuselles que entregasen todas as fortalezas aos irmandiños, o novo poder de Galicia. Foron moi poucos os que aceptaron e a maioría fuxiu para Castela ou para Portugal. Nese momento foi cando realmente comezou a revolta armada dos irmandiños contra eles. Xa como alcalde irmandiño de Betanzos, Afonso de Carballido supervisa o reparto de armas aos campesiños e artesáns da bisbarra. Algunhas lanzas, espadas e grandes coitelos que fabricaran os mestres armeiros da vila. Son para tomar o castelo dos Andrade, a principal fortaleza da zona. De todos os xeitos, a maioría dos labregos e artesáns van utilizar na toma do castelo os abeños que tiñan na casa, ou sexa, fouces, gadañas,eixadas e forcadas. Con estas armas formouse un exército de 80.000 homes que se ergueron por toda Galicia contra os señores dos castelos. A primeira noticia do derrocamento dunha fortaleza data do 25 de abril de 1467, 2 meses despois da Xunta de Melide. Trátase do Castelo Ramiro nas aforas de Ourense, que pertencía ao bispo da cidade. A partir de aí, a furia irmandiña contra o máximo símbolo do poder feudal non cesa durante 2 anos. Derrócanse en total 140 torres e castelos dos máis importantes señores de Galicia. Lemos, Altamira, Andrade, Soutomayor, Pardo de Cela e ata o arzobispo de Santiago. Esto é o que queda do castelo de Naraío, que pertencía á casa de Andrade e que foi derruído por unha partida de irmandiños dirixida por Alonso de Lanzós. O obxectivo dos irmandiños non era só tomar os castelos dos señores, senón derruílos completamente. Non podía quedar pedra sobre pedra. O sistema máis habitual para botar abaixo os castelos era facer buratos na parte inferior dos muros, enchelos de madeira e trapos aos que logo se lles prendía lume. Outras veces, con maior dificultade, procedíase desde arriba a derrubar pedra por pedra. E din as fontes daquela época que foi precisamente este castelo do Pambre o único que quedou en pé tras a revolta irmandiña. Unha revolta que durou 2 anos porque na primavera de 1469 os grandes señores vanse reorganizar e iniciar a contraofensiva nobiliaria. Desde o norte de Portugal, Pedro Álvarez de Soutomayor, Pedro Madruga, avanza apoiado pola cabalería daquel país ata as proximidades de Santiago. Alí, reúne o seu exército co do arcebispo Fonseca, que avanza co nobre Juan Pimentel desde Salamanca. Mentres, desde Ponferrada, o conde de Lemos, a quen se lle une Pardo de Cela, dirixe as súas tropas ata Monforte. Fanlles fronte aos exércitos irmandiños capitaneados por homes da baixa nobreza, como Diego de Lemos, Alonso de Lanzós ou Pedro Osorio. Contan que a batalla decisiva contra os irmandiños tivo lugar aquí no monte da Almáciga, que daquela estaba nas aforas de Santiago. Tamén din que a cidade resistiu 3 meses, pero que ao final os irmandiños foron derrotados. Pero, que final tivo aquel alcalde irmandiño de Betanzos? Aquí no Museo das Mariñas, en Betanzos, podemos atopar o sepulcro de Afonso de Carballido, xusto ao lado do da súa muller, Clara Sánchez. Afonso de Carballido era un home rico e de prestixio que seguramente tras a revolta puido volver ás súas actividades mercantís. Polo xeral, os grandes nobres, ao volveren aos seus feudos, non actuaron contra os dirixentes irmandiños en forma de represalias violentas, pero puxeron en marcha outro tipo de vinganza. A vinganza dos nobres foi obrigar aos campesiños a reconstruíren os castelos. Contabilízanse 45 fortalezas reedificadas, entre elas as dos Andrade, que os irmandiños de Betanzos e das comarcas veciñas destruíran. Pero a victoria dos grandes señores foi pírrica, porque de seguida comezaron entre eles as disensións e porque pouco despois os reis católicos van achicarlle o poder coa súa política centralista. Coa derrota dos irmandiños, Galicia deixaba pasar a oportunidade de ser dirixida pola incipiente clase social burguesa, unha clase que en Europa impulsaba o Renacemento. Terían que pasar máis de 300 anos tras a revolta irmandiña para atopar outra fazaña bélica que implicara, como daquela, a toda a poboación galega nunha causa común. Falamos da Guerra de Independencia ou a guerra contra o francés, que de novo levantou a todo o pobo galego, pero desta volta contra un inimigo estranxeiro. Co pretexto de invadir Portugal, o exército de Napoleón entrou no 1808 en España co beneplácito do rei Carlos IV. Pero pouco a pouco as tropas foron ocupando parte da península. A toma pacífica rematou o 2 de maio, cando o pobo de Madrid se ergueu contra os franceses. En Galicia, o levantamento iniciouse o 30 de maio, na cidade da Coruña, aquí na Praza da Fariña, que hoxe lle chaman Praza de Azcárraga. A revolta enseguida se estendeu por todas as cidades e vilas galegas e o 7 de xuño constituíuse tamén aquí na cidade da Coruña a Xunta Superior do Reino de Galicia. Aquela xunta asumiu a plenitude do poder político e, sobre todo, tivo como finalidade organizar un exército propio para impedir o avance das tropas francesas cando estas se decidisen a atacar Galicia. O certo é que aínda tardaron uns meses, o que deu tempo a que, ademais de organizar un exército galego, se puidese contar coa axuda dos ingleses, que intentaban frear o avance de Napoleón en toda Europa. De feito, sería o propio Napoleón quen planeou desde Astorga a ocupación de Galicia nos primeiros días de xaneiro de 1809. Segundo os plans de Napoleón, a ocupación ía dirixila o mariscal Soult, a quen lle seguiría o mariscal Ney. Desde Astorga, o exército de Soult comezou a perseguir o exército inglés, que ao mando de John Moore comezou unha retirada cara a un porto galego. O exército de Moore cruzou o porto de Pedrafita e chegou ata a cidade da Coruña co exército de Soult pisándolle os talóns. Ao mesmo tempo, o exército formado e financiado en Galicia tamén comezou unha retirada cara ao sur, quedando acantoado nun lugar entre Monterrey e Oímbra. Ese exército estaba dirixido polo Marqués da Romana, quen o pobo deu en chamar Marqués de Romerías por ter o seu exército agochado mentres os franceses se paseaban por Galicia. Finalmente, aquí en Elviña foi onde se enfrontaron as tropas de Moore e de Soult. Curiosamente, este lugar que foi campo de batalla hoxe é un campo de fútbol, un deporte xenuinamente inglés. Aquí no Museo Militar da Coruña está exposta esta maqueta que recrea a famosísima batalla de Elviña. En Elviña enfrontáronse 16.000 ingleses contra 20.000 franceses. O curso da batalla era incerto ata que o xeneral Moore caeu gravemente ferido. Moribundo, Moore ordenou que as súas tropas embarcasen no porto coruñés. Co exército inglés en retirada, os franceses tardaron en ocupar Galicia tan só 15 días. Nesta tumba descansa o corpo de John Moore, aquí nos xardíns de San Carlos, na Coruña. Moore quedou na memoria colectiva como a un gran militar, pero houbo moitos outros heroes anónimos na guerra contra o francés. Sen exército regular que o defendese, o pobo levantouse contra o invasor. Foi a través da guerra de guerrillas, coa que non contaban nin Napoleón nin os seus xenerais. Precisamente diso trata a nosa seguinte historia. Polos camiños da bisbarra de Valdeorras avanzan tres soldados franceses, dos denominados dragóns. Pertencen á división do xeneral Marchand, que acaba de chegar á zona. Van en busca dun muiño próximo para conseguir provisións de fariña. Necesítase pan para a tropa. Localizado o seu obxectivo, un dos soldados fala nun elemental castelán co muiñeiro Xosé da Riba. Con ameazas, o soldado esíxelle unha cantidade de fariña pro día seguinte. En total, 4 quintais, ou sexa, uns 200 kilos, que era o que podía moer un muiño desas características en 24 horas. Xosé da Riba acepta e os soldados quedan en recoller a carga o día seguinte. O exército móvese ao ritmo do seu estómago. Esta é unha célebre frase de Napoleón que pode aplicarse á campaña das súas tropas en Galicia. Os franceses necesitaban comida e o pobo non estaba disposto a dárllela. Puxéronlles aos invasores todos os atrancos no seu abastecemento e nos transportes. E a dicir verdade, parece que tiveron un éxito notable. Pola noite, pouco despois da visita dos soldados, o muiño convértese no escenario dunha reunión secreta convocada polo propio muiñeiro. Participan nela Xosé da Riba e a súa muller, un cura, un fidalgo e varios campesiños. Forman parte dunha partida ou alarma, que é como se lles chama ás cuadrillas que lles están facendo fronte aos franceses. Irmáns, o pan que nos dá Deus non o podemos entregar ao enemigo sin loita. Debemos loitar. El grano no se lo lleva nadie. Nadie. Eso digo tamén, que se fai falta vamos as mulleres cruzamos o A comarca de Valdeorras tivo unha grande actividade guerrilleira desde o inicio da ocupación francesa. Este era un lugar estratéxico para interceptar as comunicacións entre Galicia e Castela. As partidas atacaban continuamente as tropas napoleónicas e tiñan ao seu favor un factor decisivo. Coñecían o terreo e as congostras, uns camiños impracticables para a artillería francesa. As partidas, tamén chamadas alarmas, xurdiron espontaneamente por toda Galicia, con máis forza na zona sur, onde exercían un menor control os soldados dos mariscais Sul e Ney. Os xefes da partida na súa maioría eran curas, abades, fidalgos e militares retirados, defensores dos privilexios do antigo réxime que se vían ameazados polas ideas reformistas francesas. Na base estaban os labregos, que loitaban por defender o seu gando, colleitas e propiedades. En total, ao redor de 200.000 persoas integráronse nas partidas, que se nun principio se formaron de forma espontánea, despois pasaron a ser coordinadas polo xeneral Marqués de la Romana. As mulleres desempeñaron unha importantísima labor de enlace e auxilio. E tamén loitaron con armas contra o invasor, como as mulleres desta vila de Larouco, na mesma comarca de Valdeorras. Tal e como advertiran, os dragóns do xeneral Marchand volven cara ao muiño para recoller a fariña. Nada lles fai sospeitar que dun momento a outro van caer nunha emboscada. Agochados entre as árbores e a maleza están os membros da partida, bos coñecedores do terreo. Cada un coa súa arma, silenciosos, tensos e á espera do sinal de ataque. Agora! A guerrilla galega logrou en poucas semanas mermar e neutralizar o exército francés no rural, o que obrigou aos franceses a atrincheirarse nas cidades. Por iso, o seguinte paso da guerrilla foi asaltar as urbes. A primeira, esta de Vigo. Ás ordes do militar Bernardo González, alcumado Cachamuiña, o pobo reconquistou Vigo o 28 de marzo. Vigo foi a cidade de España que menos tempo estivo en mans das tropas napoleónicas, tan só 58 días. A batalla definitiva contra os franceses produciuse aquí en Ponte Sampaio. O 7 de xuño de 1809, os homes do mariscal Ney sufriron unha grave derrota cando tentaban cruzar esta ponte. Aquela derrota fixo que o exército francés deixase definitivamente Galicia. Botaron aquí só 6 meses e perderon a metade dos 58.000 homes cos que entraran. Unha crúa derrota pro que daquela era considerado o mellor exército do mundo e unha gran victoria pro pobo que pola contra foi o gran perdedor da nosa seguinte historia. Este é o monumento dedicado aos republicanos falecidos no campo de concentración de Camposancos, na Guarda. Este monumento lémbranos as atrocidades cometidas durante a última contenda que se librou no noso país e que viviron moitos dos nosos pais e avós, a Guerra Civil. É certo que en Galicia non houbo fronte bélica, pero o que si houbo foi outro tipo de violencia presente en toda a guerra, a represión. A sublevación militar contra a República non precisou en Galicia máis dunha semana para conseguir o esmagamento dos núcleos de resistencia máis significativos. O día 21 de xullo caeron a Coruña e Ferrol despois dunha resistencia infructuosa e non masiva. Os días seguintes foron desarticulados os grupos de opositores que trataban de organizarse noutras cidades. Foi o día 26 de xullo cando se someteron os dous últimos núcleos de relevancia que aínda resistían, Tui e Lavadores, daquela Concello Independente de Vigo. En ambos os dous casos houbo intensos enfrontamentos armados que se saldaron cun alto número de mortos e de feridos. A resistencia non tivo tempo para organizarse e ademais produciuse certa ambigüidade e confusión por parte dos representantes do goberno republicano, que non repartiron armas entre a poboación. A partir do triunfo dos sublevados, a represión foi sistemática. A carón desta cuneta, na parroquia de Cacheiras, no concello de Teo, apareceu o 19 de agosto de 1936 o corpo sen vida de Ángel Casal, un galeguista que daquela era alcalde de Santiago. Coma el, moitos outros republicanos de distinto signo político foron víctimas do golpe militar. Castelao e Colmeiro retrataron nos seus debuxos o horror da represión. Diversas fontes estiman que de xullo a decembro do 1936 foron 800 as persoas fusiladas en Galicia como consecuencia de xuizos sumarísimos e máis de 5000 asasinadas por militares e falanxistas nos popularmente coñecidos como paseos. Os cadáveres das víctimas aparecían tirados nas cunetas e contra os valados. Creouse un clima de terror co obxectivo político de parar calquera tentativa de rebeldía ou de contestación contra o réxime. Naquela situación, moitos víronse obrigados a fuxir. Nos primeiros días do alzamento, centos de persoas comprometidas coa República botáronse ao monte. Entre elas, o deputado agrarista e republicano Antón Alonso Ríos, que cun grupo dunhas 80 persoas, entre as que estaba o alcalde de Tui, se refuxiaron nas sabas deste monte Aloia. Esta é a súa historia. Natural de Silleda, Antón Alonso Ríos marchou de moi novo para Arxentina. Alí foi profesor e fundou a Federación de Sociedades Galegas Agrarias. No 1931 volveu a Galicia con Suárez Picallo para participar na política no ámbito agrarista e galeguista. Colaborou activamente na campaña a favor do Estatuto. En febreiro do 1936 saíu elixido deputado por Pontevedra na candidatura da Fronte Popular. 5 meses despois convertiuse nun fuxido. Antón Alonso Ríos anda só polo monte de Tebra, preto de Tomiño. Hai xa varios días que se separou dos seus compañeiros, tamén fuxidos, no monte Aloia. O cacique local púxolle prezo de 50.000 pesetas á súa cabeza. Iso obrígoe a marchar lonxe de Tui e a facelo el só. De súpeto, no seu camiño escoita voces. Instintivamente agáchase na maleza e ve pasar dous homes armados con carabinas. Podían ser cazadores, pero en realidade a presa buscada é el. Está asustado. Tarda en pasarlle o pánico e non se move ata que os ve afastarse. Alonso Ríos leva xa uns días dormindo no monte, deitado nos fentos. Sabe que non pode seguir así moito tempo máis. Aquel día que acabamos de relatar, Alonso Ríos decidiu que tiña que facer algo para sobrevivir. E cal foi a súa idea? Pois vestirse de pobre e botarse a pedir polas portas. Así que unha noite chegou aquí a Torroña, no concello de Oia, á casa duns amigos para pedirlles roupa vella. Aquel día, Alonso Ríos comezou a vivir como un esmoleiro. O fuxido conseguía comida en casas particulares e dormía ás veces en pousadas para pobres e outras en palleiras ou alpendres. Pero eran tempos en que se sospeitaba de todos e de todo. Coa súa nova indumentaria e coa barba moi crecida, a Antón Alonso Ríos non lle foi moi difícil pasar por pobre. Despois de andar desde Oia a Ribadavia, un día de camiño ao Carballiño, pasou por diante da porta dunha casa onde falaban varios homes. Un deles, coa vestimenta de falanxista, pediulle a documentación. Antón Alonso Ríos contestoulle que non a tiña. O falanxista instouno entón a que na próxima alcaldía pedira sin dilación papeis identificativos. Antón Alonso Ríos abandona o lugar, caviloso e matinando en que facer para construir unha identidade nova. Afranio do Amaral era un naturalista brasileiro, o organizador dos modernos serpentarios. Eu elexín ese nome e argallei a miña historia. Esto cóntoo o propio Alonso Ríos nas súas memorias, o señor Afranio, ou Como me rispei das gadopas da morte, memorias dun fuxido, escritas moitos anos despois da Guerra Civil. Tralo encontro co falanxista, Alonso Ríos decidiu cambiar o seu nome polo de Afranio de Amaral e fíxose pasar por un esmoleiro portugués. En outubro de 1936, Alonso Ríos, xa convertido no señor Afranio, chegou aquí a Sorribas, no concello pontevedrés de Forcarei, a pedir traballo como criado. E déronllo nesta casa, na casa da señora Carmela. Aquí soubo por un xornal que fusilaran ao seu curmán, Emilio Alonso Paz, e a outros compañeiros e amigos. 10 meses despois de chegar ao lugar, o señor Afranio tivo que deixar Sorribas. Despois de fuxir de Sorribas, Alonso Ríos chegou á parroquia de Moreiras, no concello ourensán de Boborás, onde leva xa un ano traballando como xornaleiro. Aquí pensa por primeira vez en organizar a súa saída de Galicia. Escríbelle a un amigo arxentino para ver se lle pode enviar a partida de nacemento dun curmán para suplantar a súa personalidade. O obxectivo é conseguir os papeis para viaxar á Arxentina. Para iso, necesita tamén unhas fotos. Esta é a foto que fixo Alonso Ríos aquí na Alameda de Ourense. Pero, contrariamente ao que pensaba, non a puido utilizar no pasaporte. As súas xestións para fuxir á Arxentina fracasaran, así que na fase final da guerra e perdida xa a esperanza dunha España republicana, Alonso Ríos convenceuse de que a única solución que lle quedaba era pasar a Portugal, e iso sabendo o perigo que corría. Unha noite de mediados de xullo do 1938, Alonso Ríos conseguiu cruzar a fronteira portuguesa e chegou á Serra da Peneda. Alí estivo un mes agochado nunha cova. Un pastor local axudoulle a chegar ao Porto e a Lisboa. Na capital portuguesa, por medio do cónsul francés, conseguiu un embarque para Casablanca, en Marrocos. E alí, por fin, obtivo un pasaporte que lle permitiu cruzar o Atlántico e chegar á Arxentina. O 29 de xullo de 1939 chegaba a este porto de Bos Aires Alonso Ríos a bordo do buque Lipari. Os exiliados recibírono con alegría porque a súa proeza foi considerada como un acto simbólico de resistencia. Remataban así 3 anos de angurias e deixaba atrás moitos compañeiros mortos. Pero Alonso era un loitador e aquí en América seguiu pelexando políticamente polo seu país. Participou xunto con Castelao en 1944 na fundación do Consello de Galiza en Montevideo. E tras a morte de Castelao, o propio Alonso Ríos asumiu a presidencia do Consello. A historia de Alonso Ríos é, sen dúbida, unha historia de resistencia, unha das incontables que houbo durante a Guerra Civil. Foron moitos os que levaron as feridas da contenda no alén do mar, pero sería aquí onde os soños de moita xente morrerían para sempre. Soños como os dos republicanos que morreron fusilados aquí no campo da Rata ou como os da guerrilla antifranquista que mantiveron viva a loita ata os anos 60. Como vimos, en todas as guerras houbo e segue habendo unha loita despiadada polo poder, pero tamén odio, dogmatismo e ignorancia.